Dende a precampaña electoral xa se anticipaba en Meaño que a gobernabilidade non ia ser doada. A tensión vivida durante a campaña continúa 3 anos despois das eleccións municipais. Desta vez é a principal formación da oposición a que denuncia insultos e amenazas por parte do alcalde nos propios plenos municipais. Palabras malsonantes de forma xenérica e incluso ameazas que creíamos ter olvidadas e que volvemos a elas, frases que textualmente e actitudes que os veciños poden comprobar incluso no pleno que está subido nas redes sociais e amenazas pois como andamos, hai que andar con cuidado que vas descalzo e hai moitas espiñas. Os independentes indican que o alcalde está coartando o seu traballo nos plenos. Pois hai algún tema delicado sobre o que preguntamos e a súa actitud foi directamente pois volver a esas palabras que utiliza de que somos demagogos, de que queremos dividir os veciños, de que queremos que non se faga nada, cando, insisto, nós o que facemos é preguntar por certas obras, por certos servicios que creemos que se están prestando dunha maneira deficiente ou que non se están controlando. A última situación tensa tivo lugar despois de que os independentes preguntaran pola tubaxe que se estaba a utilizar na obra que se está levando a cabo na zona de Covas. Donde se van a colocar ou se colocaron xa prácticamente 1000 metros de tubo, de un tipo de tubo que no presuposto ven recollido un tipo de tubo rígido e, sin embargo, se está colocando un corrugado e a diferencia en metro pois son prácticamente 20-25 euros en metro. Esos 25 euros supoñen aquí 25.000 euros de diferencia e preguntamos se il coñecía eso e di simplemente que descoñece, que non ten tempo, que moito tempo temos nós. Os independentes tamén denuncian a obra que se está levando a cabo en Abuín, un proxecto que, segundo indican, debería incluir unhas beiras rúas que finalmente non se construirán. A formación considera que o Concello está gastando moitos cartos por non saber xestionar as obras. Para nós, este alcalde non está xestionando ben, é un punto de vista deste grupo que non está xestionando ben os recursos do Concello, vai a deixar o Concello sin ningún tipo de todo ese aforro que tiña, sin ningún aforro, está facendo unha política propia de fai 40 anos. Debido á actitude que denuncian do alcalde, Meaño Independiente levará o caso á Valedora do Pobo para exixir a Carlos Viéitez que respete o seu traballo e que volva á normalidade aos plenos municipais.